Hai un ano, 250 nenos da provincia cociñaron xuntos para celebrar o Día Mundial do Cancro Infantil, unha das iniciativas da Asociación Somos, que este ano, obrigada pola pandemia, fai unha proposta diferente. Coincidindo que o día 15, o Día Mundial do Cancro Infantil, e o día 16 é martes de Carnaval, pois propoñemos a todos os nenos e nenas da provincia de Lugo que se presenten, si queren, a un concurso de disfraces que facemos de forma telemática. O prazo para presentarse ao concurso en rede continúa aberto ata as 0 horas do vindeiro sábado, día 20. Consiste en que nos envíen imágenes a través da nosa página web de www.somosupec.com, imágenes de eles mismos disfrazados ou algún tipo de vídeo pois que seña curta. E, por suposto, haberá recompensa. Intentaremos darlle premio a todos os participantes, pero o primeiro premio será unha sesión fotográfica nun estudio de aquí da provincia, colaborador noso, que é Purriños Fotógrafos. Ademais de prestar apoio a enfermos e familiares de toda a provincia, a entidade lucense promove a recadación de fondos dirixidos á investigación do cancro.